Hola, ya estoy por aquí otra vez. ¿Qué tal? Creo que tuvimos un pequeño problema técnico al principio de la sesión. Disculpa, a veces la tecnología falla. No sé, uno, bueno, como estaba aquí toda emocionada hablando, no me daba cuenta do erro. De hecho, no me doy cuenta porque parece que se, bueno, que a propia plataforma xerou ahí o vídeo otra vez, así que a emisión, perdón, otra vez, así que nada, disculpade, pero espero que no vos perdese a ninguén nese pedaciño. En todo caso, o que sí que vos podo dicir para que saibades que podedes recuperar a parte da sesión que quizáis non se oíu ben, que en YouTube a Aula Galicia Aberta, bueno, perdón, Galicia Aberta, ten un perfil. Entón podedes entrar alí e ver a sesión completa, vale? De todos os xeitos, se hai algunha cuestión do que nomeei na primeira parte que vos quedase así non moi claro e que queirades que vos fale del, por suposto vos preguntádeme, vale? Eu vouvos solucionando agora as dúbidas. Estades moi caladiños e caladiñas, non vos estades atrevendo a falar nada aínda. Ai, bueno, sí, perdón, que era eu que non vos estaba vendo os comentarios. Estou vendo a Rubén, hola, a Carmen Lores, a Beatriz Carballo, desde Bos Aires, a Rosa, desde Rosa Palomanes, desde Río de Xaneiro, Río de Xaneiro. Non sei se pronuncio ben, Rosa, espero que sí. Bueno, como vos dicía, na primeira parte da sesión, se queredes, bueno, fago vos un percorrido rapidiño polo que vos estaba contando. Falei vos das dúas leis que marcaron o antes e o despois para a existencia de medios de comunicación en galego na actualidade, vale? Entón, falaba vos do Estatuto de Autonomía de Galicia e tamén da Lei de Normalización Lingüística, que son as dúas, como vos digo, as dúas lexislacións nas que se creou o marco para que os galegos e as galegas puidésemos ter acceso, puidésemos escoitar e puidesen xurdir cada vez máis medios de comunicación en galego e tamén medios de comunicación públicos en galego. Entón, diso vos falaba nesa primeira parte e ademais tamén vos falaba. Deixábavos as páxinas web nas que podedes atopalas. Por unha parte, o Estatuto de Autonomía está publicado no DOGA de Galicia, no DOGA, e a Lei de Normalización Lingüística está publicada no na páxina do Parlamento de Galicia, vale? De todos os xeitos, como vos digo, se queredes volver ver a lección, vai quedar colgada no Facebook, bueno, pois mañá, máis ou menos, quedará aí colgada toda a sesión. Esperamos que xa estea no esos problemas que deu Facebook, que poidamos amáñalos para que non se pasen a grabación de, bueno, ao vídeo de YouTube, vale? Tamén vos falaba de dúas publicacións que, bueno, de varias publicacións relevantes que houbo a principios bueno, a finais do século XIX e tamén a principios do século XX. Entón, falábamos do tío Marcos da Portela, que é aquela publicación que xa vos comentara cando falábamos de literatura, que tivo moito éxito a finais de século, que foi que tivo que se facía en Ourense, e da que se emitir, da que se emitiron, non, imprimiron bastantes números. Tamén vos comentaba, falábamos do boletín que sacaron as Irmandades da Fala no seu momento, que se chamou A Nosa Terra. A Nosa Terra ten unha historia moi curiosa porque ao longo da historia foron distintas as, bueno, as
as iniciativas que levaron ese nome. A nosa terra tivo por primeira, no seu momento, foi o medio de comunicación de Acción Gallega, que era unha asociación agrarista. Despois foi a publicación das Irmandades da Fala, e máis tarde, xa na segunda parte do século XX, foi unha publicación tamén que tivo bastante auxe, que foi unha publicación periódica que pechou pois en 2011, por aí, se non recordo mal. E tamén vos comentaba sobre a revista Nós, que foi unha iniciativa que entre 1920 e 1936 incorporou o galego, facilitou que existisen en galego actividades, non, artigos, perdón, non me saía a palabra, artigos sobre arte, xeografía, historia, literatura, filoloxía, etc. E saíron nesta publicación. Ademais, un elemento que a mí me quería destacar antes era que os medios de comunicación en galego tiveron pues moito percorrido, bueno, algún percorrido en Galicia e tamén na diáspora. Entre as cousiñas que vos comentaba, medios de comunicación na diáspora, faleivos de Vieiros, faleivos tamén da nosa terra, faleivos de Galeusca, faleivos de emisoras de radio, de programas de radio, máis ben recordando a Galicia, sempre en Galicia, que ese programa do Patronato da Cultura Galega de Montevideo, que eleva 70 anazos en antena. Parabéns de novo para as persoas que estades aí nesa iniciativa. Entón, bueno, así grosso modo era o que eu vos contaba nesa primeira parte, vale? Así que eu creo que, como vos digo, podedes recuperalo no YouTube. Sobre todo a mí o que me parece máis interesante da sesión é que llevotedes, bueno, que vexades, que descargue de lo material da Aula Galicia Aberta, para que vexades todos eses medios de comunicación que hai en galego, que están funcionando na actualidade, e que podedes acceder a eles a través dun clic, vale, de premer nunha pestaniña, e así podedes ler as noticias en galego e ver que o que está pasando por aquí. Como vos dicía tamén, non só por aquí, porque hai moitas veces que en Luces, por exemplo, xa vos comentaba antes, que Débora Campos, que creo que a maior parte de vos a coñecedes, pois ás veces manda crónicas moi interesantes para saber que o que anda pasando pola diáspora no outro lado do Atlántico. Galita, sí, xa sei que non se escoitaba, canto o sinto. Claro, xa sei, xa vos digo, eu creo, podedes a partir de mañá e ides poder velo seguro en YouTube, vale? Juan Carlos, desde Bos Aires, a Isabel Agustina, un prazer para min tamén, Rosa Carmen, ai, Rosa Carmen, que nos di, é obrigatorio para min sempre ler sempre polas noites. A min, eu non sei se vos tedes o costume de ler polas noites, quizáis ficción, ou quizáis tendedes a ver que é o que pasa na prensa logo, así a última hora. A min sempre me dá a cabeza por ir ver que pasou na prensa ao final, a última hora da tarde, para ver se hai algunha novidade. Creo que collín máis o costume durante a pandemia para ver as novidades que había ao final do día. Quizáis a vos tamén vos pasa o mesmo, ou que conste que a min tamén parece que é moi moi útil e moi interesante, pois ao final do día facerlle unha lectura por prazer de ficción ou de, bueno, de calquera ámbito, pero creo que meterse na historia dun libro é moi pracenteiro, verdade? Maruxa, que nos saúda desde Madrid. Vale, entón Maruxa, contanos cales son os xornais que leela todos os días. Di que lee El Progreso e La Voz de Galicia. Normalmente fago digitalmente no metro, camiño do traballo. Tamén me gusta moito ler Galicia Xa e Nós Diario. Intento ver a TVG todas as tardes. Bueno, pois creo que faz todo para seguir o día das noticias e para poñer en práctica o oído e que non perdelo o galego. Está moi ben, parece moi interesante que fagades isto, porque é verdade
Bueno, eu intentei deixarvos un hache de medios de comunicación de diferentes sectores para que pudésedes ver cales tivésedes medios de comunicación generalistas e que desta maneira pudésedes poidades acceder ás noticias que se van producindo no día a día na prensa, pero tamén que vexades que hai unha chea de revistas ou publicacións periódicas, por exemplo, Campo Galego, que vos comentei antes, non, para ver que é o que está pasando pois no ámbito do campo, da alimentación agropecuaria, cales son as novidades que se están producindo na investigación neste sentido, etc. Ou, por exemplo, a mí unha publicación que me encanta é Que Ciencia, porque é verdade que ata o de agora non ese oco non estaba cuberto en galego, entón esta publicación cubre estupendamente e ademais é que nos achega a ciencia en galego e desde a perspectiva galega. A min pareceme que se lle botades, se fedellades por aí, igual se converten estas publicacións nunha das vosas favoritas, estou segura. Celia, desde Bos Aires, pois boa tarde, Celia, un prazer, como sempre. Alicia, desde La Plata, en Arxentina. Estiven vendo agora que había unha persoa, non recordo o seu nome, que preguntaba que como podía recuperar as sesións anteriores. Recordo-volo como a sempre. Todas as sesións deste curso de verbas da aula Galicia Aberta está disponible nesa páxina, na aula Galicia Aberta. Entón, podedes descargar todas as sesións. Vale? Da primeira á última. Imos facer 25 sesións, creo que xa o sabedes desde o principio do curso, e van estar disponibles sempre aí, vale? Para que poidades, se perdestes algunha sesión, que saibades que sempre están disponibles para descargar. E as leccións, tanto a miña exposición inicial como esta segunda parte, estas titorías, pois tamén van quedar colgadas. Quedan colgadas no Facebook e tamén quedan colgadas no perfil de YouTube de Galicia Aberta. Así que nun ou noutro sitio podedelos ver sempre, ia dicir en directo non, pero podedes ver aí as grabacións e recuperar os contidos que estivemos vendo. A min pareceme moi importante que vexade os contidos e que os descarguedes, vale? Porque é verdade que, bueno, como tampouco teño o vosso feedback inmediato cando falo con vosco, pois moitas veces fago unha análise xenérica dos contidos que vos vou dar así de maneira superficial para explicárvolos, pero eu entendo que despois ten que haber un traballo pola vosa conta. Entón, sempre vos insisto no mesmo, en que vaiades cara atrás, que recuperedes os contidos que vos presento. E se tedes dúbida en algunha cuestión, sin problema ningún, aínda que sexa dunha sesión que quede moi atrás no tempo, non hai problema ningún. Recuperámolo contido e eu explico-vos a dúbida que teñades. E despois, porque todas as ligazóns, todas as ferramentas das que vos falo na clase sempre están nese apartado final de cada lección, nas ligazóns de interés. Entón, é moi raro que, bueno, que ás veces sí que engado algún contido a maiores, pero vamos, que está casi todo, o 99,9% dos contidos que vemos na clase están aí anotadiños, vale? Zósimo, que nos saúda tamén, di: "Hola Concha, encanto os medios de comunicación, escoito a Radio Galega todos os días pola mañá, que é unha herdanza que teño da miña aboa, que facía o almorzo sempre coa radio desde un vello radiocasete. Para a miña nai é obrigatorio poñer a televisión antes de almorzar e tela posta todo o día. O xornal da miña casa lese só as fins de semana, aínda que eu entro nos xornais online de cando en vez." Pois mira, Zósimo, a min pasa unha cosa, pareceme unha proposta estupenda isto de tela radio acesa todo o día, porque é verdade que, bueno, se te vas movendo pola casa actúa case como fío musical, pero neste caso como radio,
É moi entretido ir facendo as cousas mentres a xente che vai contando cousas. Eu declárome fan incondicional dos podcast. Xa vos deixei tamén un enlace que tedes. Neste caso, todos os medios de comunicación están desagregados tamén no PDF da lección de hoxe, e tedes a páxina dos podcast. Eu son super fan, poño para ir pola rúa, para ir no coche, a través da radio, co internet, logo conectando coa radio. Cando me ducho, entón pareceme moi interesante. Cando cociño, mentres vou facendo outras tarefas, pois que alguén me vaya ensinando cousas. Ollo, que como veredes nas propostas de podcast que vos deixei, hai de todo. Hai algúns que son só de entretemento, e hai outros que nos que, cos que aprendedes algo. Por exemplo, o de ciencia, que vos tamén vos comentei que teñen, pois sempre van contando cousiñas interesantes desde unha perspectiva moi dinámica, vale? Entón, bueno, pois creo que presta bastante. E aínda así, Zosimo, recoñezo que teño un costume que me gusta moito, bueno, que perdín agora tamén coa pandemia, pero que me gustaba moito, e que agora de cara a primavera, que xa sabedes que aquí entramos agora a primavera-verán, pois igual a ver se recupero, que os domingos ir a almorzar a un bar, a unha cafetería, e ir ler o periódico en papel, que é algo que a min préstame moito, que me retrotrae a outros momentos, a outras épocas da vida. Entón, pois, estar ali co cafeíño, con algo de bolaría, co zume, co periódico aí vendo a edición da fin de semana, ou as revistas que fan específicas para a fin de semana, ainda hai aquí algúns xornais. Aquí é moi habitual que algúns xornais engadan algunhas páxinas extra a fin de semana. Entón, bueno, a mí iso sí que me presta especialmente. María Jesús Rodríguez pois eu, aparte de ver a prensa de Pamplona, todos os días leo a prensa galega por internet. Madre mía, aquí contanos, María Jesús, unha chea de propostas que nos deixa: a O de Galicia, Faro de Vigo, Diario de Pontevedra, da comarca de Caldas, Escoito, Radio Estrada, emisora local galega Total, vale. Así entérome de todo o que pasa na miña zona, desde as festas ata as defuncións. E como na TVG co tío xa teño tido intervencións no luar, e no quen anda aí, pois buscaremos, María Jesús, a ver esas intervencións. Mirade, isto sí que é unha cuestión que acaba de comentar María Jesús, moi curiosa, que non sei se é habitual tamén onde vos vivides, que é que hai algunhas desconexións locais que en algúns casos pois comentan as esquelas das persoas que morreron. Entón, pois, efectivamente, así sabes de esta súa día tamén desa parte. Perdoádeme. Ai, parece que... Perdón. Ben, Carmen Lores, dinos... Vaya, quedouseme a voz un pouco tomada, Vale, di Carmen Lores, eu leo a diario. Bueno, estáme costando, Vale, a ver, agora sí, imos alá. Eu leo a diario La Voz de Galicia, ademais Diario de Arousa e Faro de Vigo, ademais a TVG moitas veces na semana. Moi ben. Todas estas propostas que eu vos deixei son todas en galego, vale? Entón, a mí pareceme que vos van ser de moita utilidade, precisamente para que cubrade las dúas partes, que por unha parte esteades informados e informadas daquelas cuestións que vos resultan máis interesantes sobre, bueno, sobre o que pasa en Galicia, e tamén que sigades practicando, sigades coñecendo, adquirades máis vocabulario, vale, tamén que vaiades escoitando. Antes creo que vin por aí que alguén deixaba unha radio máis, que perdín o comentario, desculpádeme.
a ver se o atopo agora, que dicía que escoitaba Quack FM. Efectivamente, Quack FM é unha emisora de radio que se fai desde a Coruña, entón, bueno, tamén está disponible. Chamas así, quackfm.org. Entón teñen emisións en directo, teñen a grella de programación disponible para que a poidades consultar. Esa esquecinme de poñérvola, pero recórdovola agora e así podedes botarlle unha ollada. Vou ver se recupero o porque non sei quen era, non recordo o nome da persoa que comentou iso de Quack FM. A ver se recupero o comentario por aquí, vale? Maruxa, dino, recomendo seguir Culturalia GZ, tamén, moi ben, pois eso tamén unha moi boa proposta para ter en conta. Ai, Isabel, que nos deixa por aquí o repositorio de vídeos. Quizáis eso é o repositorio de vídeos das clases. Graciñas, Isabel, a partir de mañá, pois seguro que creo que o erro era de Facebook. Entón, pois, habemos poder recuperar a sesión enteira para que poidades vela. Que máis? Elisabete Sampaio, que saúda desde Brasil. É obrigatorio para min mirar a televisión polas noites e oír as noticias. A min ás veces, sabedes que me pasa? Que prefiro case case buscar así algún programa que me saque da dinámica diaria e fuxir un pouco da actualización continua das noticias, pero eu son moi de tele, ás veces de tele aparello físico, porque busco quizáis máis, recorro máis a páxina web, pois, por exemplo, da TVG, entón alá que vou e busco pois o programa que me interese para velo a través da páxina. Pero, por exemplo, a radio, xa vos digo que, vamos, eu estou a tope todos os días con ela. Di Alba López, eu vivo en Montevideo, Uruguai, acostumo escoitar a audición sempre en Galicia os domingos pola mañá, hai moitos anos, é unha audición do Padroado da Cultura Galega. Efectivamente, bueno, eu xa vos contei que ao principio de todo, cando empezamos o curso, a xente do Padroado convidoume a participar no programa un domingo pola mañá. A verdade que foi estupendo falar e participar nele, pareceme que facedes un traballazo increíble. Ademais é que me facía moita graza. Creo que isto xa vos lo comentei no seu momento, que a publicidade, eso é, pois, efectivamente de Montevideo, pero todos los negocios que se anuncian teñen un selo inconfundiblemente galego. Entón, porque son, pois iso, apelidos de familias galegas, é xenial, porque é como escoitar galego, pero con acento diferente, que xa vos digo que nos encanta, entón é moi curioso, a verdade. María Dolores Ferreiro di, na semana leo os diarios no ordenador, vale? Os sábados e os domingos compro o diario. O que máis me gusta é a palabra escrita. Tamén escoito a día, a radio. A mí pareceme que, por suposto, son formatos totalmente combinables. Creo que o que máis vos guste. Vale, as dúas ferramentas van vos ser moi útiles para practicar galego. Entón, non tedes que escoller. Vale, para nada. Entón vos optade pola proposta que máis vos guste o segundo momento no que esteades. Pois igual se ides en transporte público de maneira habitual, seguro que vela prensa no móvil, pois tamén vos axuda a pasar o tempo, ou escoitar a radio tamén. Entón, calquera das dúas propostas está moi ben. A mí o que me parece máis interesante, por eso eu insisto moito en deixarvos propostas de tipos diferentes, é que escoitedes ou que atopedes ese medio de comunicación que vos gusta, que responde ás vosas necesidades, para que, bueno, pois para que sexa unha tarefa, pero unha tarefa pracenteira, e que ao final sexa non unha tarefa, senón que sexa algo que facedes por gusto, vale? E senón, vou utilizar o imperativo e vou vos dicir, vede, vede a televisión, escoitade a radio, así, co dedo acusador. Bueno, a ver que nos di Maruxa, di, o programa da radio das defuncións
Anda, mira, qué curioso, di Maruxa, o programa da radio das defuncións que podemos escoitar na nosa vila chámanlle as notas. Vai, despois iso sí que non escoitara nunca, Maruxa. Claudio, foches ti o que falou de Quack FM. Pois, desculpa, Claudio, que estaba agora eu por aí buscando o teu comentario da sesión anterior, do pedaciño anterior, e non te atopaba. Hernán Labrador, Radio Enxebre de Arxentina, o programa Galicia Une. Pois anotamos que ese non o coñecía. Graciñas, Hernán, contanos se queres que fai a xente de Galicia Une no seu programa, vale? Para que poidamos coñecer as propostas e saibamos así onde que poñen. E tamén, se nos queres deixar o dial ou a páxina web onde están, así os teus compañeiros e compañeiras poden tamén botarlle unha ollada. Di María Jesús, en Radio Estrada as notas necrolóxicas son cada hora despois das noticias nacionais. Carai, cada hora. Bueno, eu as variantes que coñezo, pois creo que ao final da mediodía. É dicir, pois as noticias das 12 ou da 1 a esa hora, pero nese momentiño. E dinos, Alba, que tamén leo a prensa na internet local e estranxeira, vale? Cal é o voso rito habitual, o máis habitual, cos medios de comunicación? É dicir, tedes, eu antes conteivos, non? Que eu os domingos, que me gusta moito ler a prensa en escrito, por escrito, e que o relaciono cun momento de lecer, co almorzo, etc. Vos tedes algún ritual coa prensa? Algunhas das persoas dicidesme pois que poñe de la radio todo o día, bueno, neste caso. Pero quizáis vos tedes tamén un ritual asociado con isto. Contádeme por aí que se queredes. Zósimo, contanos. Grazas polas ligazóns, pois alégrome de que lle vaias sacar rendemento, Zósimo. O único xornal en galego que coñecía ata hoxe é O Salto, unha cooperativa de xornalistas. Ese creo que non o puxen na lista, agora que o dís, Zósimo, desculpade, vedes, sempre me quedan algún medio de comunicación por aí, pero bueno, de todos os xeitos, se non me equivoco, cando vos falei de Agora, en Agora, que xa vos dixen que é ese contedor de páxinas de xornais, e aí creo que están recollidos todos os medios de comunicación, tanto prensa escrita como radiofónica, e seguramente está a Salto, aínda que eu non vos falase especificamente dil, vale? Pero sí que é verdade, está aí O Salto, dunha cooperativa de xornalistas. Ten tamén unha canle de YouTube e unha de Telegram, e un servizo de mensaxes como a WhatsApp, efectivamente. Gústame porque falan do rural galego e do vangardismo das tradicións. Pois, Zósimo, moitísimas grazas por compartir connosco este coñecemento. Creo que o resto de compañeiros e compañeiras tamén lles vai axudar moito. Eu, por suposto, recomendo-vos que siga de la a proposta de Zósimo. Creo que se o que queredes é ver máis o que pasa no rural, pois é unha boa proposta. Rubén Héctor Dinos, déxanos aquí o acceso para a Federación de Asociaciones Gallegas da República Argentina. Os sábados escoita o Galicia Migrante por AM 830, Radio del Pueblo. Pois moitísimas grazas, Rubén. Contanos un pouquiño que se fai neste programa, porfa. A mí o que me interesa é que compartades tamén, que nos deixedes por que vos gustan eses programas, vale? Está xenial que nos deixedes os enlaces, pero tamén que nos digades por que temos que ver eses programas. Deixademo por aquí. Estades moi caladiños hoxe, que estaredes argallando, estaredes mirando todos os enlaces que vos fun deixando. Celia Otero, dicíame antes, eu acostumo a ler o xornal e historias, vale. Mabel Beatriz, pregunta se está o martes próximo novamente. Pois sí, o próximo martes volvemos a estar, como sempre, e tamén o xoves. Mabel, se chegaches hoxe o curso, como dicía antes, se vas á páxina Galicia Aberta, Aula Galicia Aberta,
podes recuperar os programas anteriores. E se buscas por aquí polo Facebook, tamén en vídeos dentro do perfil de Galicia Aberta, valos a topar todiños, desde o primeiro ata o actual, bueno, ata o actual mañá. Mañá ou, sí, mañá seguro que xa estará dispoñible. Claro, Mabel, efectivamente, dicías, agora escoítase pero ao final da clase. Pois, Mabel, espero que andes por aí que... Ai, María Jesús Rodríguez, o martes. Non, non, o luns, perdoade. Non, non, tedes razón, é o luns, vale. O luns, que dixen é un malo día. Luns, vémonos o luns aquí de novo e despois o xoves. Mabel, espero que andes por aí para que esteas escoitando esta información. Rubén Héctor, contanos, falase de política, actualidade, galego e as actividades da diáspora galega. Vale, pois parece moi interesante para manterse ao tanto do que está pasando agora mesmo, do que está desfacendo, de todas as actividades. Ademais, estou segura de que desde hai un ano a esta parte está desfacendo unha chea de propostas dixitais que, como xa falamos outras veces, o bo de que todo este en dixital, pois quítanos a presencialidade que, bueno, o contacto persoal é sempre moi pracenteiro, verdad? De estar aí con o tía ti, coa xente, retrucarlle en directo e en persoa. Pero é verdade que a virtualidade permítenos que os programas que facemos, as propostas que facemos, cheguen a máis xente, sobre todo que se poidan escoitar en calquera momento e en calquera lugar. Incluso que lle deas a pausa e que poidas escoitalo despois. Alba, di, gústame algunhas fines de semana co diario en papel tomando mate. Pois aí estamos, tomando mate, o mate para xa para almorzar, verdade? Para coller o ritmiño do día. Si, sí, te razón, Alicia, desculpa. O luns, que o dixen eu mal. O próximo luns, cando repetimos nada, cando aí vai a ver a nova clase. Madre mía, como estamos a esta hora da tarde. Ben, Iván Regueiro, comentábanos antes, o xornal Nos Diario tamén está moi ben. Efectivamente, ese sí que vos lo deixei nas páxinas, nos enlaces do final da lección. Ben, pois iso, que eu espero que me contedes os vosos plans habituais coa prensa, coa radio. Sabedes que cando eu era pequena, bueno, aínda é bastante habitual que algúns centros educativos, como parte do seu programa, teñan unha emisora de radio. Entón, fan algunha proposta que xestiona, por suposto, sempre un docente dentro da materia que sexa, pois fan algo relacionado coas matemáticas ou coas ciencias ou coa historia ou, bueno, calquera das materias. Entón, arredor dese proxecto educativo, artéllanse programas de radio que para que o alumnado aprenda a comunicar, aprenda como funciona o formato e tamén que poidan escoitalos o resto dos seus compañeiros. É verdade que, bueno, eu no seu momento, no Pleistoceno, pois participei tamén nunha destas propostas de radio escolar, que había unha sección moi pequeniña na radio local en Chantada, e a verdade que me gustara moito. Creo que é unha gran proposta para os nenos e as nenas. Vos, nos vosos centros galegos, tedes radio, facedes algún programa de radio? Xa sei que, por suposto, o Patronato de Cultura Galega, sí, é dicir, algunha xa hai. Pero hai máis por aquí das que eu non comentar ou que eu non coñeza. Deixounos varios Rubén Héctor, deixounos o da Federación de Asociaciones Gallegas de Argentina e tamén o de Amplitud Radio. Se hai algún por aí, se tedes algún programa máis nos centros galegos, deixádemo, vale? Para que os coñezamos todos. Maruxa, di a todos os meus compis de clase. Maruxa aquí presionando.
Bueno, moitas grazas polas mensaxes de apoio que estades deixando, dicindo que vos gusta o curso. Eu agradezo volo moito, de verdade que sí. María Jesús Rodríguez, como hoxe o día da danza, deixo vos o noso, un baile do noso grupo. Ai, moitas grazas, María Jesús. Despois botamos unha ollada, xa no final da sesión. Di Rosa Carmen, agora coa pandemia teño máis tempo na casa, así escoito na radio algunhas noticias de actualidade, non moita, pero si sí moita música. Bueno, eu teño grandes recordos. Nos vosos países seguese facendo a radiofórmula, porque aquí faise bastante. E antes, na, bueno, tamén segue facendo nalgúnas radios, faise en momentos determinados, pois tipos de música, un tipo de música específico. Entón eu recordo que me gustaba moito escoitalo o sábado pola mañá, por exemplo, pois cales eran os hits da semana. Había unha emisora, bueno, había e hai unha emisora aquí que facía ese percorrido, pero é verdade que quizáis iso agora abúrreme un pouco máis e gústame combinar a música con, bueno, con escoitar entrevistas, etc. Non sei se a vos vos pasa o mesmo. Eu é que cando escoito xente falar, se me interesa, pois engáncho-me, pareceme que todo o que teño que facer é moito máis sinxelo. Vos estades de acordo ou sodes máis de poñer música e ir aí case co piloto automático posto? Carmen Lores, déxanos aquí un enlace para... Chao, Alba, que se marcha, Alba. Carmen Lores, ten un programa radial por YouTube. Non sei quen, déxanos aí o programa, Carmen. María Jesús Rodríguez, dinos que este domingo temos aquí no Teatro Gayarre unha obra galega. Ai, Curva España. Bueno, Curva España é de Chévere, que xa vos falei diles no seu momento que fixeron aquela obra de teatro da que se fixo tamén unha película, recordades que vos comentara isto? Pois ese grupo de teatro fixo esta obra que para min é espectacular. Eu xa vin, pois debo haber xa, buf, pois igual 2 anos, madre mía, antes da pandemia, seguro. Entón, se podes aproveitar para ir vela, María Jesús, por suposto, vaite porque che vai gustar moitísimo, estou segura. Os de Chévere, a xente de Chévere, bueno, é espectacular. Di Rubén. A ver, que Rubén déixanos tamén aquí unha proposta. Di, o vindeiro sábado 1 de maio teremos unha fala aberta a lectura e comentarios de lendas, temas sobrenaturais e outros. Ah, moi ben, pois mira, que está aquí Rubén deixando o enlace de Galicia Encantada. Que ben, que aproveite dela ferramenta, Rubén. Alégrome moitísimo que vos sirva de, bueno, de ferramenta de dinamización para as vosas actividades. Que ben. Que ben, que ilusión me fai. Carmen Lores, di, ai, que é do centro ABC Corcubión. Vale, Carmen, graciñas pola aclaración. Ai, vale, di María Jesús que claro, que se acordou da sesión cando lle mandaron a invitación para ir. Pois, por suposto, María Jesús, ídevos porque vos, xa vos digo, vai vos gustar moito. É un formato moi moi coidadiño, moi ben presentado. Volvemos a radio, volvemos aos medios de comunicación. Recordade que unha das propostas que vos deixei tamén aí no material son as publicacións temáticas, vale? Ademais de Campo Galego, que da que xa vos falei antes, e de Consumer, da que tamén vos acabo de falar un poquinho máis polo miúdo, temos tamén algunhas revistas que son espectaculares. Por exemplo, Tempos Dixital, creo que vos pode gustar moito porque fai reportaxes bastante amplas de temas de actualidade. Non son temas que estean de actualidade hoxe especificamente, senón temas que son máis transversais no nese momento. Entón,
pois fai entrevistas a persoeiros que son relevantes no momento, ou fala de, incluso en algúns casos, fala de que se está facendo noutros lugares do mundo. Creo que agora mesmo ten colgada unha reportaxe sobre un modelo de éxito que se está desenvolvendo en Bolivia, vale? Ou, por exemplo, pois hai unha entrevista a Ana Pontón, ten unha reportaxe sobre Isaac Díaz Pardo. Entón, todas estas propostas creo que vos poden resultar interesantes. E, por outra parte, se isto non vos entretén demasiado, a outra revista da que vos falei antes, que se chama Pincha, tamén ten moitas cuestións que creo que vos poden gustar, vale? Entón, pois, se o que queredes é falar ou coñecer todo o que teña que ver con gastronomía asociado con cultura, eiquí estades de enhoraboa. Eu creo que por eiquí había moita xente que lle gustaba cociñar. Entón, non desaproveitedes, porque ponvos o día, bueno, ademais das receitas que xa vos comentei, que sempre as deixa, pois vainas asociando a locais de Santiago, de Galicia adiante, que cociñan esas receitas, para que cando veñades por aquí, pois aí vades onde podedes ir probalas, pero tamén que as fagades nas vosas casas, vale? Por outro lado, como vos comentaba, aínda vos deixei algunha proposta máis que podedes botarlle unha ollada tamén polo miúdo, que non vos contei moito antes, de la que é Disque Cool. Disque Cool é un medio de comunicación que, bueno, que fala moito de tendencias. Entón, se o que queredes é saber o que se leva agora mesmo en Galicia, esta publicación é a vosa. Vale, entón, por exemplo, fai cousas moi interesantes como falar de por que de se empregar tanto riquiño no marketing está acabando co significado da palabra. A palabra está perdendo o seu significado. Vos que pensades? Parece vos que sí ou parece vos que non? Que temos que facer co riquiño? Guardámolo ou utilizámolo en calquera contexto? Non sei, vos que decides. Eu creo que, bueno, que é unha palabra que nos define moitísimo, así que é difícil mantela gardada, verdade? Outra cuestión que creo que é moi interesante é que, sobre todo, que vos manteñades o día para que vexades propostas distintas tamén con linguaxes que son máis actuais. Hai moitas publicacións que vos deixo que teñen unha sección de tecnoloxía, vale? Entón iso posibilita que todo ese vocabulario que ten que ver con cuestións que están de actualidade agora mesmo, que teñen que ver pois con redes, etc. Por exemplo, Rubén Héctor, que traballaba en informática de sistemas, se non recordo mal. Agora seguro que digo mal, xa verás. Recordo que outro día nos comentou, pois, toda a xente que traballedes neste ámbito, quizá vos pode interesar, pero se hai persoas aquí que lles interesa a literatura e que queren traballar un pouco desde unha perspectiva máis analítica, vale, non tan descritiva, nestas publicacións ides atopar bastantes propostas neste sentido. Sí? Ben, que me contades máis? Estades caladísimos, caladísimas. Por onde andades? As persoas que andades por aí véndonos, pero que, bueno, que non dicides nada habitualmente, a min gustaríame moito que dixésedes algo, que nos contásedes algo dos medios de comunicación que ledes e que escoitades habitualmente. Galita, por exemplo, hoxe non abriu nin a boca. Só, bueno, antes ao principio comentounos que efectivamente que non podía recuperar a clase. Pero vamos, que xa vos deixei eu aí o encargado o deixado a referencia, vale? No YouTube de Galicia Emigración. Que máis? A ver, que non sei se alguén me quedou algunha proposta por aquí por ler. Beatriz Fernández, non sei se me deu oportunidade a saudarte antes, pero que saibas que sei que andadas por aí, vale?
Ben, pois, como vos contaba, a min paréceme que unha das ferramentas máis interesantes que podemos, das que podemos botar man agora mesmo para mellorar o noso discurso é o de ler os xornais, vale? Entón, fundamental para min que teñades unha metodoloxía para aqueles casos nos que leades palabras que non entendedes. Entón, como xa tedes unha chea de ferramentas, deixeivolo Digalego, deixeivolo Portal das Palabras, deixeivos tamén o Buscatermos, entón tedes xa tres ferramentas nas que buscar vocabulario que vos van sacar de moitos apuros. Entón, isto é como a cando íamos ao cole nos dicían que subliñásemos aquel vocabulario que non entendíamos. Bueno, pois neste caso, como lemos en formato virtual, o que vos recomendo é que nas notiñas que tedes aí no final dos temas, que vaiades anotando aquel vocabulario que non entendedes, pero ao lado co seu significado, vale? Para que desta maneira, bueno, vos quededes con eles, saibades como utilizalo de maneira habitual. Sobre todo porque así é a forma na que ides aprender máis e mellor e ides ver co voso vocabulario se vai enriquecendo. Outra cuestión que tamén me parece interesante é que, como vos dicía antes, escoite de la radio. De todos os xeitos, é verdade, en isto quero facer fincapé unha vez máis, a mí pareceme xenial o acento, incorporar o acento dos lugares onde vivides o galego, é dicir, que faledes o galego con acento porteño, con acento bonaerense, con acento de Montevideo, con acento de todas esas localidades desde as que nos escoitades en Brasil, ou desde Portugal, ou desde Pamplona, ou desde calquera sitio de Suiza, do Reino Unido, etc., que creo que ao final pois dalle bueno, moita variabilidade ao noso idioma e creo que iso tamén é o que o enriquece, escoitarnos con acentos diferentes. Que máis? Aquí, efectivamente, María Dolores, coméntanos que o domingo é o día da nai. Sí, pois parabéns, para adiantados, para todas as nais que andedes por aí, espero que o celebredes tamén no lugar onde esteades. Galita di que está escoitando, di, eu vou anotando todas as palabras. Bueno, Galita, pois espero que despois, cando as volvas ler, que xa saibas empregalas, que iso é o que nos vai axudar a mellorar, verdade? Non sei se me queda algunha dúbida por solucionar. Antes deixeivos aí varias estruturas para expresar orde, para expresar obriga. Non me preguntastes nada sobre isto. Habitualmente non preguntades moito de gramática. Quizáis é que necesitades aínda remoelo un pouquiño para ver se xorde calquera dúbida. Pero de verdade que eu non teño problema ningún porque para a semana que vem traíade las dúbidas das cuestións, por exemplo, desta semana. Pois se non vos deu tempo de mirar hoxe o documento, vale, para a semana, pois tedes anotadas aí cousiñas, pois de vocabulario, ou de como funcionan os tempos verbais, ou dunha estrutura que vos digo para, bueno, pois para comunicarvos que non sabedes moi ben como utilizar, ou se vos xorde algunha dúbida, porque nun contexto determinado non vos encaixa. Sen problema ningún, traedela anotada, escribidesme aquí, e eu contesto vos en calquera momento. Vale? A ver, que estou intentando ver por aquí, pero creo que non me queda ninguna dúbida pendente de resolver. Seguro que non queda ninguna dúbida máis. Se non queda ninguna dúbida máis, pois nada, despedímonos ata o luns que ven, que antes dixen o mal, recordade o luns, non o martes. Tamén, se queredes recuperar a lección, pois seguro que a partir de mañá vai estar subida xa no YouTube de Galicia Emigración. Vale? Eu, como sempre, estou encantadísima de estar aquí con vosco, encantadísima de deixarvos ferramentas que vos sexan de utilidade
para seguir traballando en galego no día a día. Mándovos un bico enorme, que teñades un bo final de semana, unha boa fin de semana, e vémonos outra vez aquí o luns, vale? Chao.